Combinando a opción das patadas coa opción do 1, 2, 3, podemos facer que en cada lado imos facer unha patada, dúas patadas e no terceiro 1, 2, 3. Entón teríamos, seguimos cara ao mar, 1, 2, piso patada, 1, 2, 3, 1, 2, piso patada, 1, 2, 3, 1, 2, piso patada, 1, 2, 3, 1, 2, piso patada, 1, 2, 3.